4 días despois da fallida verbena da Festa da Ameixa de Carril, o patrón maior da confraría saíu a dar explicacións. Segundo José Luis Villanueva, os estragos ocasionados polos trailers da Orquestra París de Noia no paseo da praia de Compostela poderán arranxarse por 2.490 euros. Non son tan cuantiosos como os que nos causou o propio Concello a hora de poñernos exixencias. Pois teño aquí, hai nun documento, que o presuposto non alcanza os 2.500 euros. Os daños ou achanzaron a pouca area, podedes ver que tampouco non é tan... E a capa vegetal que podedes ver é 4 pallas secas e levar as cousas aos extremos, á exageración, para intentar tapar un mal que desde o principio xa viña cometendo, pois me parece que non é de recibo. Villanueva agradeceu as explicacións da orquestra, que aseguraba que por imprevistos de última hora fora imposible cumprir as instruccións da organización. Tamén a súa disposición a colaborar nos gastos, aínda que ante costas responderá a Comisión da Festa da Ameixa. Ante costas somos os responsables e ante costas vamos a cumplir. Eso non quepa menos dúda. Temos un bo entendemento desde moitos anos e non vamos a romper ese entendemento por nada. Non é culpa de costas, non se lle pode culpar a costas. Hai que entender as cousas e ser sensatos e ter, como dicía antes, valores que son fundamentales na vida para desenvolverse. Outra cousa é quen teña que responder ante nós. En este caso será pois a propia orquestra. Diferente a valoración da postura do Concello de Vilagarcía. O patrón maior non ocultou o seu descontento coas palabras do alcalde no pregón, nin nas declaracións do pasado luns, valorando os estragos no paseo. El veu, en isto foi oportunista porque veu a oportunidade de resarcirse de toda unha rabia acumulada por non haber tido razón durante todo o proceso que nos trouxo a esta situación. Entonces, pois, pero non o considero propio de un alcalde dunha cidade como Vilagarcía. Carril se merece un alcalde para todos. Segundo explicou esta tarde, a intención da comisión é trasladar canto antes ao Concello a súa vontade de celebrar a Festa da Ameixa do 2018 nestas mesmas datas, a terceira fin de semana de agosto. Pero farémolo por escrito, por suposto. Intentaremos ir con luz de taquígrafo, se pode ser, para que para a próxima, donde dixen digo, non diga Diego. Sobre a posibilidade de organizar unha nova actuación da Orquestra París de Noia na Compostela, Villanueva asegurou que terán que falar con Costas e valorar as datas dispoñibles, e volveu destacar o escenario mellorable que é o areal para a promoción de Carril.